risas, aplausos. Eu non estou tan contenta, eu teño un problema grandísimo. Bueno, realmente teño dous. Un é que son influencer, non tanto como a Xurxo, pero ando ao pique. E outro é que son taberneira. E se hai algo que este acabando cas tabernas son as redes sociais. Non vendemos café de pota. O café de pota está en horas baixas, non campa, non ten caché, non sale ben nas fotos de Instagram. Ora que se leva son cafés que espumen ben. Se o faz na casa tens que ter xa unha cafetera futurista a motor a poder ser, para dar tomado un café como é debido e que saia bonito nas fotos. Porque é bonito que é fundamental que aproveite, pero tamén ten que ser bonito á vista. Entón, ao ritmo que imos cerrando tabernas, van abrindo establecimientos de café de especialidade. Xa non digo os de café de especialidade, estas casas pequeniñas, senón unhas franquicias que non podemos nombrar aquí porque estamos na televisión, pero teñen así un logo verde, me parece que se chaman Starbucks. No rural ainda nos imos salvando, pero nas cidades daslle unha patada a unha esquina e apareceche unha franquicia destas. E digo, o que terán de curiosos as franquicias? Pois que venden cafés, poñenche o nome no vaso e píntanche unha cariña sonriente. Eso sí, cobranche entre 5 e 8 euros polo café. Porque din que é de comercio xusto. Con ese precio é xusto, sobre todo, po que cho vende. Eu cobro 1,20 €. 1,20 €, a sonrisa poñoche eu. E teño a taberna tan baleira que teño tempo hasta aprenderche o nombre. E non me ven nin Dios. E por riba, eses cafés, frappuccinos, eu que sei, hasta lle meten zumo con verduallo. É verdad que ahora a fruta está toda no champú. E a xente vai a eses establecimientos e compra esas bebidas, eses cafés, eses brebajes, e van todos pola rúa, paseando co seu café de plástico, sacándolle fotos para as redes sociais, #CoffeeTime, con máis coffee que time, porque non hai time a nada, imos largados para todos os lados. E o que máis me chama a atención, bueno, por riba, é que o envase é de plástico e trae unha tapa de plástico, pero chúzanlle unha palliña de papel. Estamos salvando o planeta ca ferramenta equivocada de todo o que lle podían sacar o plástico. Ao mellor quitaronlle o que máis falta lle fai. Sería como o condón vestirlle a funda. Esas palliñas son un fraude, eu sei que temos que salvar o planeta, Agenda 2030, combustibles fósiles, pero, joder, apostar todo a palliña de papel, que non funciona, está demostrado. Se vos ides mercar un brick destes de zumo, e ven o zume, que o brick é plástico, con aluminio, con máis plástico, e pois mánganlle a palliña de papel aí pegada, que ven nunha funda de plástico tamén. Que cando queres furar o plástico da palliña xa rompe a punta e despois non che chuza no brick, xa non podes chupar o zumo. Sí, non, é unha risa, pois teoramente lle son un café que está quente. O papel, a palliña por baixo desfaise, eso pega, despois ti queres chupar, chupas, pero non tapona, non sube para arriba. Non vai. E non só cafés, agora tampouco vendemos tila, menta, poleo, manzanilla, non. Estamos apostando todo ao té matcha. O té matcha. Un té que ven de Japón, do outro lado do mundo, un polvo verde. Que hai que facer un ritual prácticamente para tomalo, porque se lle toca algo metálico, córtase. E ten moitísimas propiedades, é antioxidante. Tamén é verdad que con todo o que estamos tomando antioxidante é un milagro que nos estemos oxidando. Chegache aí o botiño do té matcha, botas un pouco de polvieira desa, tela que menear cun accesorio específico de bambú, non vai a se lo demo, menealo ben, bueno, cada un que o menee como queira, hasta que espume como é debido, despois emborcalo nunha taza, e por riba deso botanlle leite, e chamanlle matcha latte, porque non teñen valor a tomalo sin leite, porque sabe ao mismo polvillo que solta a empacadora de meu pai, a erva seca.